Para min, Florencio Delgado Gurriarán era prácticamente un descoñecido cando no ano 2018 me encargan facer un vídeo para promover, non? Para axudar na súa candidatura ao Día das Letras Galegas. Me soaba o seu nome, pero non coñecía prácticamente a súa obra nin a súa vida. A partir de aí comecei a investigar, non? E a ler, e, bueno, recoñecín un poeta que fala dunha terra que eu coñezo perfectamente, porque eu son de Valdeorras, e tamén dun compromiso coa terra que me parece moi importante, non? Se fixo esa curtametraxe e a partir de aí empezamos a traballar nunha longametraxe documental que estamos agora a facer. Que me interesa máis de Florencio? Eu diría que o amor pola terra, non? O título da longametraxe será Florencio na terra, porque me parece que esa vinculación que tuvo xa ao principio, non? Cunha poesía máis da paisaxe, máis de Valdeorras, pero ese amor seguiu nese compromiso político, non? No exilio en México e o mantivo a toda a súa vida. Florencio era un veciño, non? Que fala de temas e de paisaxes que coñecemos e que admiro o seu compromiso, un compromiso vital e artístico e cultural que me parece que non está ao alcance de todo o mundo.